Bo días a todos os presentes e os que se conectan mediante streaming. Convocamos esta roda de prensa para presentar a moción que levamos ao pleno do vindeiro xoves desde Compostela Aberta sobre os plans do Goberno para a instalación dunha plataforma logística en Meixo Frío, na que exiximos ao Goberno municipal que teña en conta a opinión dos residentes e busque localizacións alternativas para ese centro de reparto. Esta oposición que hai a plataforma logística por parte da veciñanza de Meixo Frío é unha mostra máis de que Bugallo goberna de costas a veciñanza e que é cada vez máis evidente que nada aprendeu dos grandes erros que cometeu no pasado por esa actitude que ten tan soberbia e autoritaria. Insisto, é o último exemplo dunha longa serie que confirma esa nula vontade de diálogo que o alcalde Bugallo e o seu grupo de goberno manifesta á cidadanía e que insisto, volve a acontecer no proxecto da plataforma logística. Por descontado, o noso apoio desde Compostela Aberta á concentración que a Asociación Veciñal da Casa Agraria ten convocada para mañán, na que mostran o seu rexeitamento ao proxecto. Ben, unha vez máis, a cidadanía tense que mobilizar para ser escoitada e ten que facelo a partir de feitos consumados, porque o goberno local non tivo a ben celebrar ningunha xuntanza informativa sobre a plataforma logística coas persoas que máis se verán afectadas por a súa instalación, como é a veciñanza da zona de Meixo Frío. E non só é a soberbia de Bugallo, senón que nos últimos días engadiu o desprezo á veciñanza nas súas declaracións, que realmente leva sendo o seu modus operandi ao longo deste mandato. E tamén foi nas súas anteriores etapas como alcalde. Non necesitamos lembrar as distintas polémicas que ven enfrontando por esta falta de vontade de diálogo, como a Operación Peleteiro, as obras de Concheiros, a construción do Imelga en Fontiñas, a gasoliñeira en Brandía, ou mesmo en outros mandatos o seu proxecto para a depuradora da Silvouta. Desde Compostela Aberta concordamos ca veciñanza da Casa Agraria na súa valoración sobre a plataforma logística que Bugallo quere construir en Mallou. Ten esta cidadanía, eses veciños afectados, esos veciños que viven na zona, a lexítima aspiración de que a parcela elixida polo goberno e localizada en zona residencial sexa destinada a usos múltiples e comunais como fora o compromiso, como xa se dixo, nun compromiso municipal previo. Existen alternativas a esta parcela para a construción da plataforma logística, tal como desde Compostela Aberta lle indicamos no pleno do mes de setembro do ano pasado, cando xa alertábamos de posibles conflitos veciñais e pedíamos o estudio de locacións alternativas e máis próximas á zona vella, como é o edificio de Fenosa en Galeras, hoxe en día en desuso. E realmente incomprensible que Bugallo se negue a facer este estudio, sobre todo agora que sabemos que prevé a posibilidade de completar a plataforma logística en Mallou cun centro asociado dentro da cidade histórica para centralizar a distribución de produtos frescos e refrixerados. Si xa se prevén duplicidades antes de iniciar a construción do proxecto, é que o proxecto de Bugallo ten errores de bulto. Non se entende que unha plataforma para o coñecido como reparto de última milla este situado entre 2,5 e 3,5 km dos seus puntos de entrega no casco histórico, con fortes pendentes de retorno, como pode ser a Avenida Xoán 23, Vasquiños, toda a Avenida do Cruceiro da Coruña, que taxará de xeito importante, xa que a previsión dese transporte, dese último tramo de transportes da plataforma logística se prevén vehículos eléctricos, pois que taxará de xeito importante o consumo enerxético deses vehículos eléctricos e incrementará os desplazamentos de tempo de reparto. Pero que, ademais do erro que supón neste senso, Bugallo non se parou a reflexionar sobre o proxecto de plataforma logística porque tampouco se entende que fale de acondicionar un aparcamento disuasorio na área máis comercial e industrial do polígono, que está a 600 metros de distancia donde propón a plataforma logística. Insisto, hai unha área industrial con fincas municipais a 600 metros dunha área residencial para poder instalar este complexo. Entón, sería compatible trasladar donde hai o plan, donde el ten pensado un aparcador disuasorio, insisto, a 600 metros da actual ubicación, un pouco máis alá da nave de Castrosúa, instalar ali a plataforma logística
e colocar un aparcadoiro disuasorio e ese espazo de usos múltiples comunais na finca onde o pretende. Non faría, insisto, xa que non é reparto de última milla, que sigue estando a unha distancia considerable do casco histórico, pois non implicaría ningún agravio para ese sistema de reparto trasladar 600 metros máis a la finca. E sí, evitaríamos conflitos, racionalizaríamos o uso do espacio, aproveitando o industrial para o industrial e o residencial para o comunitario, e dotaríamos a veciñanza de Meixofrío desos espacios que necesita. Ben, pois, alén de todo isto, ademais, a descoordinación na xestión deste proxecto faise moi evidente, como tamén levamos denunciando dende hai meses, porque o Goberno prevé financiar esta plataforma logística a través de diferentes vías ao mesmo tempo. Unha delas é o programa Smart Tiago, que deixamos preparado desde Compostela Aberta, cos cartos preparados para iniciar este proxecto, pois queren incluir ese proxecto. Tamén queren incluíron a financiamento dese proxecto na programación do consorcio para o período 21-23 e a maiores presentan este proxecto as axudas para a mellora da mobilidade e a modernización do transporte público convocadas polo Ministerio de Transportes. É dicir, 3 fontes de financiamento que se solapan, que se cruzan e dubido que señan compatibles para financiar un só proxecto que encima está mal formulado desde a súa base. Entón, quero insistir, Compostela Aberta comparte a preocupación da veciñanza de Meixonfrío e é por iso que levamos ao pleno esta moción na que instamos ao Goberno local a que teña en consideración esas opinións, que reconsidere a localización da plataforma logística na zona reservada agora para cargamento disuasorio e que convoque a veciñanza para explicar en detalle os proxectos que lles afectan non só en Meixofrío, en todos os proxectos da cidade. Unha obriga dun alcalde e un grupo de goberno é explicar á veciñanza por que vai facer, o que vai facer, como vai facer e cando vai facer. E iso é algo que este goberno incumple reiteradamente. E, por suposto, tamén demandaremos explicacións sobre ese anuncio dunha suposta segunda plataforma logística para produtos frescos e conxelados que o goberno sinala que podría habilitar nunha zona máis próxima á cidade histórica. Insisto, ao final de pasamos a duplicar proxectos, duplicar gastos e engadir un pouco de máis causa aínda, se é posible, ao sistema de reparto do casco histórico. Preguntas? Bueno, o alcalde justifica a localización, a ubicación aí deste centro logístico, precisamente por a localización o carón da rotonda que dice que facilitaría o acceso. Non sei se ese traslado a esa outra finca levaría a prexuizo deses beneficios en canto a accesibilidade. Non ten ningún problema de accesibilidade, se é necesario se pode facer unha pequena rotonda ali de acceso á finca, non ten, quero dicir, é a avenida Camiño do Tambre, aí non ten problemas de accesibilidade, esa zona xestiona todo o tráfico industrial do polígono do Tambre e da Costa Bella, así que non ten ningún problema de accesibilidade. Eu creo que o problema é conceptual, de que entendemos que é reparto de última milla. Desde Compostela Aberta entendémoslo desde a sustentabilidade, que significa levar ao pé do casco histórico os produtos do día a día de funcionamento, tanto hosteleiros como vivenciais do casco histórico, a pé dese casco histórico e realizar o reparto en vehículos eléctricos de distintos tamaños, incluído bicicletas. Entendemos que ese reparto baseado en vehículos eléctricos, si se traslada a 3 ou 2, 3 kilómetros, dependendo do punto do casco histórico de distancia, e a unha cota bastante máis alta da que está situada o casco histórico, eso supón, evidentemente, máis consumo enerxético, vai obligar a recargar os vehículos máis veces, vai complicar o reparto en bicicleta ou en vehículo pequeno polo casco histórico e vai aumentar o consumo enerxético, independentemente de que sea eléctrico. Aumenta o consumo enerxético e non é racional. Mais, se temos espazos, insisto, como ese recinto de Fenosa en desuso actualmente, que ten espazo para descargar camións, ten espazo para dar saída a pé do casco histórico a ese reparto pequeno, non invasivo e que permitiría xestionar o fluxo do reparto durante todo o día. Non sería necesario nin acoutar por horas o reparto. Facilitaría o reparto todo o día. E iso que demandamos que estudie o goberno, pero, bueno, como casi sempre, desde a súa soberbia, pois négase a calquera cousa que seña mellor para a cidade e asumir
que hai outras persoas e outros grupos municipais que tamén teñen ideas e que tamén teñen moi pensada esta cidade e queren aportar as solucións. Nada máis, pois moitísimas gracias.